20 boirenses desempregados fórmanse dende este luns en materia forestal ao abeiro do Obradoiro de Emprego do Concello de Boiro. Durante 12 meses adquirirán a capacitación profesional necesaria, acreditada mediante un certificado válido en todo o territorio nacional. Este ano volvemos a repetir a temática, dúas accións formativas relacionadas co forestal, 20 persoas, 10 en cada especialidade, e, bueno, a verdade, contentos, van a estar aquí traballando e formándose durante 12 meses. A verdade que a experiencia da anterior foi moi boa, realizaron un traballo moi bo e, bueno, esperando xa que poder empezar a comenzar o que son a tema práctico. Bueno, agora están neste momento pois organizándose e, bueno, a verdade é que son 20 persoas que van a salir totalmente formadas, van a ter módulos tamén transversais e, bueno, a verdade é que moi contentos ca experiencia destos anos cos obradoiros e, bueno, dentro do Concello de Boiro seguiremos apostando por este tipo de formación porque sabemos da ventaxa que ten. A parte de que os alumnos se están formando, tamén reciben unha prestación que lle axuda, pois, bueno, a tirar día a día cos gastos que van tendo, non? Nestas primeiras semanas abordarán contidos teóricos e realizarán un curso de prevención de riscos laborais. As sesións prácticas darán comezo cara a finais de ano. Pois primeiramente empezamos pola parte máis teórica para que teñan uns coñecementos previos, ademais que teñen que facer un curso de PRL e máis necesitamos os EPIs, o vestuario. Entonces a parte máis práctica pois contamos como para decembro, xaneiro. Actuarán principalmente en 3 puntos estratégicos que precisan dunha maior conservación: a contorna do Pazo de Goiás, os castros de Neixón e o treito do Camiño a Orixe que discorre polo municipio de Boiro.